Esta imaxe, de seguro, resúltalles alo menos familiar a moitos de vós. É a apariencia que tiñan moitas tendas galegas, ultramarinos, antes da chegada das grandes superficies. Nestes lugares atopábase absolutamente todo o que calquera podía precisar no seu día a día. Vostedes non poden aprecialo, pero aquí ule moi ben. A pan recén feito. É que este espazo é o Museo do Pan da Panadería Pallares de Sarria, a máis antiga da provincia de Lugo e unha das que teñen máis soleira de toda Galicia. Situada ao carón do obradoiro actual, este recuncho reúne centos de obxectos gardados pola familia ao longo dos anos. O amor polo seu traballo e o legado de xeracións anteriores incentivou a paixón por conservar e restaurar os utensilios que empregaban nas súas orixes para traballar. Mirando estes obxectos é posible facer unha viaxe pola historia da elaboración do pan. O muiño, os ferrados, as maquías, os peneiros, moldes, as pás do forno onde se cocía o pan, a primeira amasadora que tiveron no negocio e mesmo a bicicleta de reparto da panadería. Ademais dos que son propiedade da familia, o museo alberga milleiros de obxectos que, aínda que non relacionados co pan, amosan unha composición perfecta do que era un ultramarinos na primeira metade do século XX. Presidindo o museo as fotografías dos antergos da familia, unha homenaxe aos creadores desta empresa senlleira de Sarria.